David, tío, ¿cuándo volviches? David, David. Jo, macho, ¿pero ainda estás así conmigo? A ver, basta xa. Que pasaron polo menos 10 anos, tío. Ey, somos amigos, non? A ver, vale, foi unha carronada, pero joder, xa pasou, non? David! Non marches, hostia! David! David! Onde vas, hostia? Non marches! Tío, David! Apetéceche unha? Xa. Que tiren daquel día xa non... Mellor para ti? Sabes? Eu non chegar do rancor. Non podería, que xa non son ninguén. Pregúntome, David, se algún día poderás perdoarte.